Joder, qué aburrimento, si llegamos a algo. ¡Oide! Acabo de topar un juego que toma buena pinta. Chámese Hide and Seek, ¿xogamos? Veña, va, o que se xa contado de non seguir así. Pero, de que trata o xogo? Non será de medo, non? Ai, que máis dá? Non seguís moi a cagar horas. Veña, anímate. Xa debería saber que este tipo de xogos non son reais. Non pasará nada. Bueno, vale. Supongo que xogaremos. Ben, aquí dice que fai falta materiais e que hai que facer unhas cantas cousas. A ver, dame, xa leo. Necesitamos arroz, un arma que fure, algo no noso corpo que conteña ADN, auga, sal, fío roxo e, por suposto, a peluche. Tes fío roxo? Creo que si, sí, vou a poner. Oi, xería que había máis cousas. Ai, que máis dá. Como xa dixeche xa Lucía, non vai pasar nada. Agora só nos fai falta o peluche. Lucía non tiña un enriba da cama. Non, mamantiño, que agora mesmo volvo. Xa o teño, e agora que hai que facer? Pois aquí di que primeiro temos que abrilo e sustituir o recheo co arroz, o cal fará máis forte o espírito que o roseo. Vale, logo pon o teu ADN. Oi, pero a Lucía ainda non chegou. Non te preocupes, antes de que se fora colleñe un gecho de pelo. Deberíamos facer o mesmo. Rapaza, xa ten moño. Eso é un peluche? Vai, xa esfume, Luciel. Non me para tanto. Que non? Ese peluche tenía un gran valor sentimental para mí. Non o sabíamos. Sentímolo. Mas se iso, despois do xogo d'asmo, miña nena pode arranxalo. Espero que iso sea verdade. Porque un día de estos... Matamos. De acordo, vamos a seguir. Aquí di que temos que envolver ao peluche co fío roxo. Vale, o último que di é que temos que encher un recipiente con agua no baño. Podes ir, Luciel. Está ben. Xa está todo listo? Sí, agora só temos que esperar que sexen as 3 da mañan. E iso todo? Hai que poñerlle nome ao muñeco. Ana, meu peluche chamase Ana. Vale, de acordo, e agora? Pois queda aprendernos isto. En serio? Que mal. Recórdache que a idea de xogar este xogo foi túa. Se non hai máis remedio, poñámonos máis agora. Xa buscachedes o lugar onde vos agocharedes? Si. Sí. Cando se da a alarma das 3 comezamos. A primeira en ser atopada é Ana. A primeira en ser atopada é Ana. A primeira en ser atopada é Ana. Un, dos, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. ¡Atopámoste, Ana!
Dindon, ven y abre la puerta, ya estoy aquí. Será inútil que te agoches. Dindon, ven y abre la puerta, ya estoy aquí. Eche tarde para escapar, estoy te buscando. Cruzan las nuestras miradas, en ti bello miedo. Quiero verte más de cerca. Lindon, ya estoy entrando. Compré che correr, e o xogo das abochadas. Lindon, ya estoy entrando, vai te escóndete. Xuntasimos, divertimos, pudo escoitar pasos. Que se afastan apurados, oio te respirar. Estoy una puerta de tu habitación, puedo entrar si no te doy permiso. Toc, toc, estoy en tu cuarto, sé que estás aquí. O yo ya está rematando, ¿dónde te aguchas? Tuve de baixo da cama, seguiré buscando. Puesto que estás en el armario. Aquí tocache, lindon a topetea, suakenda, lindon gañitela, seguinte, lindon castigareite, lindon eo xogo rematado, lindon digo vos adeus.